Desde moi nova, Teresa Taboas é consciente da importancia do territorio na conformación da identidade galega. Filla de emigrantes galegos, nace na cidade de México, aínda que a familia mantén un contacto constante con Galiza. Fórmase a cabalo entre dúas realidades moi distintas, mas sempre cun apego moi forte á terra na que se acabou por desenvolver profesionalmente. De firmes conviccións nacionalistas, Taboas foi desde agosto de 2005 até abril de 2009 conselleira de Vivenda e Solo da Xunta de Galiza durante o goberno de coalición do PSDG co BNG. Foi a primeira muller en acceder ao cargo de decana presidenta do Consello Oficial de Arquitectos de Galicia e a segunda muller conselleira titular do Consello Superior dos Consellos de Arquitectos de España desde 1931. En xullo de 2021 é electa integrante do Consello da Unión Internacional de Arquitectos. Reunímonos con ela na Biblioteca do Museo do Pobo Galego para falarmos de nacionalismo, xestión institucional, a importancia de seguir rachando o teito de cristal e os desafíos territoriais que enfronta o noso país. Creo que a identidade como galegos e galegas marca indiscutiblemente moito máis o feito de estar na emigración, porque tomas conciencia dende moi nena, nos de nenos vivíamos entre a cabalo, entre Cidade de México e Santiago e Compostela. Polo tanto, o feito de estar aí, estar con outras nenas no colexio, convivir con outra xente e despois chegar a casa onde se falaba outra lingua, onde se comía de outra maneira, onde se estaba sempre nese mundo de ensoñación do país que se deixara, eu creo que te marca moito, eu creo que a mí me marcou a miña identidade totalmente o feito de estar na emigración. Creo que no meu caso o feito de que viaxamos continuamente, vivíamos, xa che digo, mellor estamos 2 anos ali, 2 anos aquí, o que é certo que eu en algún momento teño dito, incluso escrito, para mí era un mundo, este era un mundo en blanco e negro, porque estábamos en plena dictadura, cando na miña nenez. En cambio, ali, no outro país, que nos acolleron os meus pais, era un mundo que eu recordo como en cor. Pero porque tamén había unha liberdade, eu notaba que había unha liberdade, había, pois os meus pais tamén se xuntaban moito con xente tamén que estaba no exilio, do exilio republicano, polo tanto, se falaban de cousas que despois, cando chegábamos aquí, claro, eu estaba nun colexio, que estudiei no colexio, nun dos colexios que se fixeron, que fundaron os exiliados republicanos, e cando chegaba aquí, como non había máis colexio, metíame primeiro no de Beariz, con 5 anos, que era un colexio onde había nenas de todas as idades, e despois, con 8, meterome interna aquí en Compostela, nun colexio de monxas, cando a miña familia pues, tampouco se iba a misa, nin había unha, o sea, non eran practicantes, non? Entón, era un pouco un choque, para min era un choque porque chegabas a un mundo onde non se podía falar, onde había cuestións das que non se falaba. Eu lembro na casa, por exemplo, na aldea do meu pai en Beariz, que cando falaba de política a miña avoa pechaba as fiestras e dicíalle que falara baixo. Entón, eso de nena eu teño ese recordo de que aquí era un país que era o meu país, que era o meu sitio, pero que había cousas das que non se falaba, había certa tristura. Era un mundo en branco e negro, definitivamente. E aquel outro era un mundo máis aberto, máis libre, non? Eso tamén me marcou moito, efectivamente. Eu veía que aquí había, incluso por propio tema da lingua, non? Eu, por exemplo, a miña avoa de Beariz, non falaba máis que galego, e cando acompañabas, como ibas a certas cousas, a certas oficinas, esa imposición, non? Dunha lingua a outra. Eso notaba moito de pequena cando vivía, que nese mundo a cabalo entre dous mundos. Eu sempre digo que o territorio foi antes que a lingua. O de territorio nos determina ainda máis, non? Hai un determinismo xeográfico que nos confira un clima, unha vexetación, polo tanto, nos determina xeográficamente ese territorio a todas e todos. Eu lembro que cando éramos pequenos, claro, chegabas e daquela pues, non había normalmente vos aquí a Compostela, polo tanto, tiñas que vir en tren ou en coche, cando chegábamos de Cidade de México, eu sempre chegábamos, estamos tan un par de días ou 3 en Madrid, e eu xa dicía a miña nai, pero
cando chegamos a España das Aboas, dicía, no, que isto xa, dicía, no, isto non é. O sea, eu tiña conciencia, mira, de nena, de que este territorio era diferente, seguramente, pois, polo clima, pola vegetación, que aquelo non era o meu, non? Por lo tanto, para mí o territorio é un elemento primordial. De ahí también que se sea muy teimuda, he tenido sido muy teimuda como arquitecta, en las cuestiones de organización del territorio. Es decir, a veces se falla un debate demasiado centrado en la ciudad, pero no en el territorio, ¿no? Entonces, para mí, el territorio es esencial, porque nos define como pueblo, nos definió durante séculos la forma de habitarlo. O mismo feito de tener tantos núcleos de población que coincide con aquellos núcleos castrexos, es porque había un territorio que permitía asentarse, en principio, en cualquier espacio, porque había auga, o sea, siempre había recursos hídricos, había una manera de poder sustentar un pequeño núcleo de población. Entonces, es decir, el territorio nos definió como pueblo, definitivamente. Antes fomos territorio que lengua, por ejemplo. É ben certo que cando eu estudei arquitectura, poucas mulleres estudaban esta carreira. Era un mundo moi masculinizado, efectivamente, pero agora mesmo mudou. E agora mesmo nas carreiras, nas escolas de arquitectura, hai xa máis mulleres, porcentualmente, que homes. Pero é curioso que despois en postos de dirección ou en cátedras siga habendo unha diferencia moi grande. Aí hai unha fenda potente aínda. No que a escola, no número de nos alumnos, máis mulleres, pero despois xa, cando xa imos subindo en postos de dirección, etc., aí segue habendo unha diferencia. En o caso das organizacións colexiais, non, como é o Consello Superior dos Colexios de Arquitectos de España, que se fundou na Segunda República, no 31, a primeira muller que houve decana foi a decana do Colexio Vasco Navarro e a segunda fun eu. Aquí na Galiza fun eu a primeira. O teito de cristal está aí e é unha cuestión non de ideoloxía, é unha cuestión de dereitos. Por lo tanto, mudar é seguir loitando, seguir estando aí e dendo o convencemento de que estamos loitando por unha cuestión de xustiza, de dereitos. Entón, é un camiño que hai que seguir, é unha batalla continua, é un traballo, é unha maratón, non? Non son carreiras de 100 metros. Esa pregunta me teñen feito moitas persoas. Eu algunha vez me afixen a mí mesma, pero creo que hai un momento na vida en que tens que escoller o camiño máis cómodo. Seguramente seguiría estar na profesión, seguir de decana ao colexio, seguir facendo os meus proxectos, un proxecto persoal. Cando se me ofrece a posibilidade de formar parte deste un goberno, no que por primeira vez unha forza nacionalista entra a gobernar, no, con esa ilusión que tamén xerou ese cambio de goberno do 2005, entendín que era o momento de dar un paso adiante, de comprometerme e de deixar a un lado o proxecto persoal e traballar nun proxecto colectivo, nun proxecto de país, que era o proxecto do BNG, no goberno do chamado bipartito, non? Entón, bueno, eu creo que fixen a escolma correcta. Eu creo que nos fomos en moitas cuestións, os nacionalistas fomos como unhos adiantados no tempo, un pouco como Zaratustra, non chegamos antes de tempo, o sea, propuxemos cousas que efectivamente a sociedade non entendía o alcance daquelas cuestións, dende as distintas consellerías nas que estivemos dende do Bloque Nacionalista Galego. Na miña en concreto, na Consellería de Vivenda, se tomaron decisións que vistas agora, coa perspectiva que che dá o tempo, que che dá tamén a madurez, non, ao cumplir anos, diste, hostia, é que o volvería a facer, pero 100 veces, e daría máis batallas. A Lei de Vivenda, fixemos unha Lei de Vivenda que se aprobou no 2008 no Parlamento Galego, que por primeira vez recollía un fondo social de vivenda, e aínda non estoupara a crise.
O sea, por eso digo que éramos un osadía. Entonces ya entendíamos que había que proteger con un fondo social as cuestións da vivenda. Despois, nesa mesma lei, aparecían o tema do que os cascos históricos, os cascos vellos, que estaban esmorecendo, que estaban caendo, moitas veces por cuestións incluso especulativas, deixaran que caeran, e nos puxemos en marcha tres liñas. Unha, mira, temos cartos, eran, ademais dábamos a fondo perdido axudas tremendas para que se rehabilitara o noso patrimonio construído, como parte tamén desa identidade. Non, non, é que non me interesa. Vale, pois me entregas a túa propiedade durante uns anos, eu rehabilito-a e poño-a en aluguer para, bueno, para as rendas que máis o precisan. Non, tampouco, entón, a terceira vía era a expropiación. Porque temos dereitos, ser propietario é un dereito, pero tamén unha obriga de coidar as cousas. É dicir, entón, estábamos dando oportunidades. Ah, nos chamaron de todo. Pois resulta que hai uns meses lin que o PP estaba propoñendo poder expropiar os cascos históricos. É dicir, que nos adiantamos. Esa é unha lei de vivenda, que é unha lei moi potente, moi estudada, unha lei da que realmente podemos estar todos moi orgullosos. Pero despois tiveron as normas do Hábitat Galego. As normas do Hábitat Galego que facían era mudar o decreto de habitabilidade que había do ano 2002, do goberno do Partido Popular, que, bueno, permitía pues, barbaridades como patios de luces de 3x3 ou dormitorios de 6 metros cuadrados. Entón, o que nos dixemos, é dicir, pensemos como queremos que sexan as vivendas das galegas e galegos do século XXI. Queremos vivendas máis amplas, queremos vivendas mellor ventiladas, máis soleadas, que teñan luz, é dicir, permitir espazos maiores. Pois mira, parecía que estamos facendo a revolución, unha revolución, que eran cousas tan sinxelas como os pasillos, ampliar o ancho, por exemplo, o largo do pasillo, porque tiña permitíanse moi estreitos e había que ir a máis con unha maior dimensión, simplemente, por exemplo, para unha cadeira de rodas. Ou para xente, temos un país que onde se incremente exponencialmente as persoas maiores, é dicir, unhos cuartos de baño ampliamos en un metro, creo que era un metro, os cuartos de baño. O sea, ti mira que revolución estábamos facendo. Buah, se puxeron os alcaldes, se puxeron algúns alcaldes, promotores inmobiliarios. Aquelo era como unha batalla, pero unha batalla surrealista. Porque simplemente estamos tentando darlle unha maior calidade espacial ao maior investimento que fan os galegos e galegas na súa vida, que é a súa vivenda. Simplemente era eso. E despois que esa mesma edificación xerara un espazo de calidade no que era o espazo público. Por exemplo, un tema que puxo a todos os nervos era que reciclábamos as augas grises para poder regar, para poder reciclarse. É dicir, éramos unhas avanzadas nas cuestións medioambientais tamén, non? Fomos a primeira comunidade autónoma que sacamos un certificado enerxético para as vivendas. Fomos nós, foi o nacionalismo galego, dicir, porque entendíamos que igual que compras unha televisión, unha neveira ou compras calquera aparato e che di canto gaste, canto vai a gastar na súa vida útil, entendíamos que unha vivenda tamén tiñas que saber cal iba a ser o custo enerxético. Hai un desequilibrio, polo que falaba antes tamén do tema do territorio, creo que temos que comenzar a falar de territorio, deixar tamén de falar todo de certo, cidade, non. Territorio, porque as cidades tamén precisan dese territorio para subsistir, polo tanto, hai territorios, os urbanos, que son como os territorios gañadores, fronte aos territorios perdedores, que son os territorios do mundo rural. Entón, temos que falar dun único territorio. A mí, por exemplo, cando se fai sempre o discurso sobre a cidade, isto, canta enerxía produces no teu territorio? Porque o producimos os demais. Os demais, dende territorios perdedores como o territorio galego, producimos enerxía para que a túa grande cidade siga funcionando. Dende outros territorios producimos alimentos. Dende outros territorios producimos todo o que precisan esas máquinas tremendas que son as cidades, para que poidan funcionar.
Por eso, a importancia de falar de territorios, e sobre todo, o noso territorio, en este caso concreto, do territorio galego. Eu creo que se xuntaron, foi a tormenta, a treboada perfecta ao que pasou no 2009. Por unha banda, pues, o xoque ese de perder un goberno e perdelo nos últimos días e da maneira, bueno, a base tamén de, pues, se comezaba coas chamadas fake news, coas mentiras e con un xogo sucio na política que nunca se vira antes. É dicir, polo tanto, se perde e a partir de aí tamén entran as crises dos propios partidos que conformaron ese goberno bipartito. Entón, entre un goberno que chegaba o do Partido Popular arriba dun cabalo de moita mentira, estaba tamén as crises internas dos dous partidos a partir desa perda do goberno. Entón, eu creo que foron anos onde se perdeu moito tempo, máis nas liortas internas. O partido gobernante, pois, se dedicou a non facer nada en xeral. Entón foi quedando no esquecemento moitas das cousas que aportou o bipartito. Algunhas a reutilizaron o partido que goberna, como por exemplo as galescolas, non lles gustaba o nome, pero se chama Galiña Azul. As normas do hábitat quitaron algunhas cousas, pero 70% das normas do hábitat son as normas que están hoxe vixentes. É dicir, hai cousas que reutilizaron o banco de terras, aí andiveron tal, pero aí andan dando ya ainda voltas. É dicir, utilizaron cousas nosas. Por exemplo, dende a Consellería de Vivenda e Solo pusemos en marcha ao redor de 16 millóns de metros cadrados de solo empresarial, entre outros a famosa Plisán. Cando nos chegamos ao maior expediente expropiatorio da historia do noso país público foi a Plisán. Eran 6.000 e pico, creo que eran, de expedientes expropiatorios, e fixémolo en poucos meses, e aí está a Plisán. Pero como a Plisán, eu en algunhas veces, cando viaxo en avión, vou vendo, e vou, mira, onde está o parque de tal, mira, onde está o parque, pois se fixemos, sempre vas pensando en todos os parques que foron quedando aí, como o de Arteixo. A de Arteixo, que é un parque que algunhas das grandes empresas galegas compraron ali parcelas, ese parque foi feito por nós, deixado, licitado, adxudicado e xestionada toda a cuestión de tramitacións urbanísticas. É dicir, deixamos moitas cousas que seguiron, pois, un pouco reutilizando, e outras foron quedando no esquecemento, porque, bueno, é así a historia, non? A historia, finalmente, acaban contándoa os que vencen, non? E os que perden, no caso noso, pois, perdidos tamén nas nosas liortas. Os conflitos internos, moitas veces, e cando ves os motivos, moitas veces, dende lonxe, xa co tempo, ves, bueno, pois non había tantos motivos para ter montado mellor a liorta que se montou, esa é verdade. Cando ves co tempo, con certa perspectiva, todos debemos asumir os nosos erros, non? E as nosas, pois eso, as nosas propias visións, que naquel momento, como xa che digo, seguramente froito de esa perda do goberno, de tensións que tiñan que ver a veces, que parecía que eran máis cuestións ideolóxicas e ao final non era tanto ni tan alonxados estábamos en moitas posicións. Eu creo que o que se está facendo agora dende o nacionalismo, creo que se está, pois, de alguna maneira tamén recoñecendo certas cousas que algúns defendíamos, non, nesa horizontalidade de que o país se ten que construir dende todos os ámbitos e que temos que estar en todos e tecer ese país con todos os vimbios, e os vimbios son en esa horizontalidade, ou é moi difícil, non? Entón, eu creo que neste momento a xente que está ao fronte está facendo un traballo que hai que recoñecer, un bon traballo, e creo que
da xente que está agora que coincidiu con aquelas confronto que tivemos no 2012, pois seguramente pois pensarán de alguma maneira no, igual co que estou dicindo eu, non, que todos tivemos erro e todos nos confundimos en algunhas cousas, evidentemente. Todas as formacións políticas, e sobre todo as formacións políticas que son de esquerda, sempre hai certos sectores que prefiren non gobernar, porque gobernar significa estar nas institucións e significa, non me gusta a palabra contaminación, pero sempre tes que, pero o sea, a realidade teimuda, a realidade ter que xestionar, a xestión é unha cuestión moi importante. Eu lle teño escoitado algunha xente dicir, "No, é que é máis importante, nós non vimos aquí a xestionar", non. Claro que vas, cando gobernas tes que xestionar, e tes que xestionar no día a día para todo o mundo, non solamente para os que che votan. Polo tanto, ese exercicio é un exercicio complicado e de risco. Entón, hai algúns sectores que prefiren ficar na comodidade simplemente do discurso ideolóxico. Pero así nunca avanzas tampouco. É dicir, ese é un dos puntos de tensión, de onde se tensan sempre as cuestións da esquerda. Tamén, evidentemente, no nacionalismo no galego, no nacionalismo galego de esquerda. É dicir, gobernamos, non gobernamos, mellor damos a batalla ideolóxica ou non? Eu pregunto, é mellor gobernar? É dicir, ti te imaginas que non tivéramos gobernado nos no bipartito? Por lo menos deixamos un retrato de como é o país que soñamos, o que país queremos, na vivenda, no rural, na industria, no tema do benestar. Que pasaría se non se tivese gobernado en Pontevedra? Fago esa pregunta. Sería mellor seguir deixando que gobernara, por exemplo, o Partido Popular a cidade e non saber como goberna o nacionalismo? Eso é unha cuestión de poñelo na balanza. Eu prefiro gobernar. Porque, aínda que teña veces que facer cesións porque estás gobernando, hai circunstancias que te obrigan a veces a que pois non podes lograr o 100%, pero lograches 80%, e, polo tanto, xa diches un salto importante e a xente xa estás ofrecendo e ofertando outra cuestión. É dicir, o exemplo máis claro a nivel municipal é Pontevedra. Temos unha cidade distinta, con un modelo de cidade que funciona, con un modelo de cidade que é aplaudido dende moitos ámbitos, pois, grazas a eso, se sabe que hai outra forma de facer os concellos. E senón, nos quedaríamos nun discurso ideolóxico, pois iso, para estar na cafetería discutindo entre 4 amigos, amigas, discutindo, pois, se eu son máis ou son menos, non? Eu creo que a Mújica, non? Porque foi presidente de Uruguai que dicía que as dereitas sempre se xuntan por intereses. Son sempre compactos, porque son intereses. E as esquerdas sempre se separan por ideoloxía. Bueno, pois é porque sempre estamos nese punto de non xestiono, si xestiono, entro na administración, entro a gobernar, entro a gobernar. Eu creo que hai que entrar a gobernar. Eu son posibilista. E a mellor, pois non é a pureza perfecta no ideolóxico, pero prefiro que a xente, que ese pobo, o que eu tanto que digo que quero, prefiro que viva mellor, ou polo menos que viva algo mellor, grazas ás políticas que se poden poñer en marcha, neste caso, por exemplo, dende o nacionalismo. Eu creo que ser nacionalista, evidentemente, o nacionalismo non é unha enfermidade que se cura. Me facía un día unha entrevista allá, non se dicía, bueno, o nacionalismo se decía que se curaba, cando se viaxa, que se cura. Todo o contrario, todo o contrario. É a cousa máis parva que escoitei nunca. Dicir, o nacionalismo, a medida que estás no mundo, dicir, para ser verdadeiramente nacionalista, tens que ser profundamente universal. Dicir, cando estás no mundo, entendes de onde eres, entendes a túa realidade cultural, a túa realidade territorial, e, polo tanto, a túa realidade de cales son as túas potencialidades, que dicir, eres máis consciente de cal é o teu espazo no mundo e que podes aportar.
e entramos, por exemplo, agora no século XXI, nunha redefinición, por decirlo de alguna maneira, nunha revisión do concepto do nacionalismo. Evidentemente, hai cuestións que van ser sempre como un denominador e que podemos coincidir dende todo o nacionalismo do século XX, pero hai outras que hai que revisar seguramente para poder adaptar nun mundo, ademais, que está mudando rapidamente. Estamos vivindo tempos complexos, xeopolíticamente, de reequilibrios tamén. Aí estamos vendo as grandes potencias recolocándose todos, China, Rusia, Estados Unidos. E nese recolocarse, nós temos que saber onde estamos, cos pés ben na terra, e despois as ramas estenderánse na medida que sexamos capaces tamén de entender ese mundo e a nosa posición. E hai cuestións que temos que estar moi atentos. Hai cuestións, por exemplo, as cuestións medioambientais, as cuestións de entender tamén dentro do noso nacionalismo a necesidade tamén por cuestións demográficas de que haberá grandes migracións, precisaremos das migracións agora en sentido inverso, se non fomos a segunda grande migración europea despois da irlandesa por mor da problema da pataca, emigraron ao redor de 1 millón, en Irlanda ao redor de 3 millóns de persoas, agora é inversa, temos unha demografía que vai á baixa, por tanto, haberá movimentos que chegan aquí, entón o nacionalismo tamén terá que entender e recoller esa nova poboación que vai chegar ao noso país para que cheguen aquí e sexan parte desa nación galega. Pero ao mesmo tempo, cal é a nosa visión do mundo e como queremos xogar nese mundo, en un mundo tamén onde hai esas cuestións medioambientais. Non hai unha crise climática, evidentemente, haberá problemas que traerán pois, maior pobreza, maiores problemas tamén de outro tipo, e nos temos que estar aí con unha resposta nacionalista, con unha resposta dentro do noso propio territorio. Entón, cando falaba antes dos territorios como sustento a nosa identidade, por exemplo, cando falamos dos temas enerxéticos, teremos que facer políticas enerxéticas para o noso país e non seguir sendo un territorio perdedor, por exemplo. É dicir, o que non podemos é estar aquí producindo, alterando a paisaxe, o territorio, para despois seguir mantendo outros territorios que van enriquecéndose a costa. Por iso, o reequilibrio entre os territorios, o rural, o urbano, é primordial, por exemplo, nese novo nacionalismo. Ter o territorio como tamén base do discurso. É moi importante. E o territorio xa va vencellado a todo o que é cuestión medioambiental, producción alimentaria, é todo xa unha cuestión estratégica dentro do territorio que toca moitas teclas, non?